Bueno, buenos días, moitas gracias por atenderme, pensar que eu teño algo que decir. Cosa moi cuestionable, despois de escoitar o que acabo de escoitar. Eu creo que a indecencia e a mentira ten un límite, sobre todo cando se fala nunca Cámara de Diputados e Deputadas que se di que é o representante do povo galego. Non podemos chamar discurso a intervención do disque presidente da Xunta. E foi un recital de falta de escrúpulos, unha mostración de que o presidente da Xunta é un pozo negro sin fondo de indecencia. Non se pode facer o que acaba de facer el impunemente. Cando era neno, hai moitísimos anos, claro, e a feira de Santa Susana a ver Barriga Verde. Ainda continuaba cando eu estudiaba Dereito. Bueno, pois aquelo era unha maravilla, era unha farsa. En galego, por certo, de Monifates. Hoxe acabamos de presenciar unha parodia absolutamente indecente de Barriga Verde, pero na Cámara de Diputados. É mentira todo o que dixo. Falsea todo, incluso a propia, pois logros feitos por outros gobernos, como por exemplo, pois a meu carón séntase Pachi Vázquez. O que dixo as depuradoras, dixe, fíxenas todas eu, estaban todas postas en marcha, só é unha mostra. Que vos vou dicir máis? En realidade, o que se merecía era que todos os diputados e diputadas da oposición, ao cuarto de hora de ter que estar aturando semellante recital, insisto, de indecencia, de descaro, de desfachatez, de falta de escrúpulos, o procedente era que nos erguésemos, que nos fósemos de hemiciclo e que falase para os únicos que, polo visto, están de acordo con él porque viven do mesmo, do fraude, da estafa, da corrupción generalizada, de todo eso que é a gangrena non só destas institucións autonómicas no goberno da Xunta, na administración, alta administración, sino tamén a nivel de Estado, que parece ser que non existe. Aquí o problema é que o terrorismo, terroristas están metafóricamente no goberno do Estado e en San Caetano. Eses son os que matan xente todos os días. Eses son os que provocan que a mocidade teña que irse fora a buscar traballo. Eses son os que provocan que haya centos de milleiros de familias que non reciben un can cada mes. E esas sei que lles van pois facer unha deducción na declaración da renda para os fillos que teñen, naturalmente. Como non teñen renda, non teñen da declarar, a deducción tamén será cero. E este é o tipo de demagoxia que fai esta indecente persona que aínda está en San Caetano. Isto é todo. Alguna pregunta? Sinto vergoña como galego de que unhas institucións logradas ao longo de decenios e decenios de loita da xente máis san deste país e sempre xente das clases populares e da inteligencia, da cultura dende os precursores até hoxe, que as institucións esteñan ocupadas por individuos desta calaña moral, desta nivel baixo cero intelectual, ignaros. Eso, aquello que escribira Pondal e que está no himno nacional de Galicia, himno oficial, según a lei de símbolos de Galicia. Só os ignorantes e férridos e duros, imbéciles e escuros non nos entenden, non, que se ollen nun espello. Alguna cousa máis? Moitas gracias.